As incautacións de cocaína galegos ou en Galicia medraron este ano. Interviñéronse máis de 15.000 kilos e houbo importantes operacións policiais con detencións. En moitos casos, os arrestados son multireincidentes. A Fundación Galega contra o Narcotráfico alerta desta situación e pide que se tomen medidas para evitala. Nesta operación contra o narcotráfico que se desenvolveu a semana pasada na comarca do Salnés detiveron, entre outros, 2 vellos coñecidos das forzas de seguridade. E isto ocorre con frecuencia. A porcentaxe de reincidencia por estes delitos é moi elevada. O porcentaxe de reincidencia é do 19% en termos xerais. En caso de narcotráfico, o 42%. Isto é máis que ilustrativo do problema que temos con narcotráfico e dos altísimos índices de reincidencia que fan que unha e outra vez os mesmos estean facendo o mesmo. Para evitalo, piden unha resposta máis áxil e disuasoria, medidas contundentes como estas. Introducir un agravante, lóxicamente un agravante no Código Penal por reincidencia, unha agravante cualificada por reincidencia, e evitar, endurecer, digamos, ser máis ríxidos na concesión de permisos penitenciarios. Outra das solucións que se apuntaba era precisamente que se poden facer xuizos rápidos. Outro dos problemas que salientan é o aumento da violencia entre os narcotraficantes. As intervencións contra o narcotráfico, antes, en 9 de cada 10 ocasións, non había armas. Agora é ao revés. En 9 de cada 10 ocasións hai armas. Eso significa incrementos de violencia, eso significa un problema xa non soamente entre as propias organizacións, violencia entre eles, senón tamén que pode saltar, xa está saltando, as forzas de seguridade. Como dato positivo, din que nos últimos anos en Galicia hai un maior rexeitamento social contra o narcotráfico.